Aparcar en Sanxenxo pode ser unha auténtica odisea no verán e moito máis se atendemos ás zonas azuis que o Concello implantou en moitas das rúas da localidade. Así o aseguran cando menos dende a plataforma veciñal de Sanxenxo. Dende o colectivo denuncian a indefensión de residentes e traballadores e o desconcerto dos veraneantes ante a falta de información do sistema de estacionamento regulado. Sufrimos unha desinformación total. Fixeron o repintado de outras rúas este ano, entón os residentes se ven indefensos e, marginados, porque non teñen onde aparcar, os aparcamentos non ofrecen outra alternativa, non lles ofrecen bonificacións, dannos unha hora de parking gratuita durante o inverno, logo chega o verán non la quitan. Nos sentimos un pouco desamparados. Falta de información porque, aínda que as liñas indican que esta é unha zona azul, o que supón un tempo de estacionamento limitado, non hai nin parquímetros nin discos horarios para o control verídico dos vehículos. Eso era o que debían de poñer, uns parquímetros ou solventalo con estos discos horarios que che ofrecen unha garantía, non? Da que hora aparcas, a que hora non aparcas, se a multa é correcta ou non é correcta, porque ti podes retirar o coche e volver a poñelo, que quen sabe se estaba unha plaza máis arriba, máis abaixo, non están enumeradas, algunhas non están nin delimitadas. Tamén poñen en entredito o método de vixilancia que emprega a policía local. Fan rondas, apuntan as matrículas, ou botan fotos dos coches, entón isto tamén me parece unha pérdida de tempo para un policía, non? Co fácil que sería ter uns parquímetros, un controlador e xa está. Ademais, piden que se habiliten aparcadoiros públicos, zonas verdes e tarxetas para os residentes, especialmente naquelas rúas do casco urbano onde haxa menos edificios con garaxes. Segundo apuntan dentro do colectivo, o alcalde Telmo Martín xa é consciente desta situación porque así o trasladaron en varias ocasións. Agora pídenlle que atenda as súas peticións e que tome medidas canto antes para que aparcar en Sanxenxo non sexa unha misión imposible.